a mitad dos españoles, vamos, a mitad do porcentaxe que é isto, non? Respecto á poboación, non? Total, de acordo? Vale. En España é un 6%, en Checoslovaquia sale a principios dos 30 ou 13%, non? Bueno, digamos, a serie máis completa que hai de o turismo receptivo na economía española, número de turistas, pagos, ingresos por turismo, o saldo da balanza turística e o saldo respecto ao déficit comercial, as importacións, as exportacións, que é a forma de medirlo. O que nos sale é un peso relativo pequeno para todo o período de en torno a un 0,5%, 0,45%, a principios dos anos 30. O que sí, xa nos anos 30 sale unha cuestión que logo vai ser máis intensa no franquismo, que os ingresos por turismo receptivo cubren ata un 20-30% do déficit comercial. De feito, é a época na que no Parlamento hai unha discusión máis intensa sobre o turismo e hai máis esperanzas postas unha vez que o comercio está estancado, incluso hai retrocesos que o turismo poida exercer un papel compensador do déficit exterior, non? Sin embargo, desde o meu punto de vista, as achegas do turismo exterior son maiores. Por qué? Porque esos ingresos non contabilizan o dos excursionistas. Ningún dos cruceristas nas súas excursións só desembarcar en terra. De acordo? E hai que tamén sumar a ese agregado o que aportan o turismo dos españoles dentro de España. Eu creo que pode ser por outros indicadores que fun vendo, non? Que aporta entre o 1,5 ou 2,5 do PIB español, que lógicamente non poida demostrar con rotundidade. Fixadevos isto, esta diferencia, vale? Estos son 340.000 de media de estranxeiros que visitan España por motivos turísticos. Estos son turistas en sentido estricto, é dicir, que pernotan, son 220.000. Hai unha diferencia de 122.000 estranxeiros visitando España. Estos non se contabilizarían nesas cifras que puxen antes, o que gastan os excursionistas. De Francia son moi importantes, de Portugal son moi importantes. Vale? Fundamentalmente, por a razón de proximidade, non? Cuarta idea, que predominase un turismo de carácter nacional non significa que España fose un país irrelevante dentro do mercado turístico internacional. Este é outra das ideas fortes da miña investigación. A través de cifras da Sociedade de Nacións e dos seus expertos en turismo, eu constatei que no 31 España ocupa o posto 13º na clasificación mundial de países turísticos e en 1933 escalará ata o posto 9º. Por lo tanto, se pode considerar, eu considero que España era un país emerxente no mercado turístico internacional. De acordo? Non era un líder turístico, pero estaba iniciando os pasos para situarse aí no posto de... Fixados, estas son as cifras do 31, estamos líderes. Canadá por a proximidade, Canadá é unha pasada, non? Además, ten que isto aquí os historiadores máis generalistas que plantean este tipo de cuestión na construcción nacional de Canadá, como na do propio Estados Unidos, non? De feito, a literatura sobre nación e turismo con os orígenes nos estudios americanos e canadienses, é unha literatura extraordinaria. Bueno, é moi importante porque a sociedade americana está altamente motorizada. Cando falo americana, falo de USA, non? Vale? Entón, estes tipos viven en Canadá. Ten un mercado ao lado, non? E, por lo tanto, Canadá é un dos líderes e tal. Francia, Estados Unidos, bueno. España, 2 anos despois, se está comportando mellor que outros países, non? Bueno, este é o turismo emisor. Cifras do ano 32, que foron as únicas que encontrei, España está no posto 11. Vale? O cual non está nada máis, nada mal. Se colléramos os anos 20, vale, entre 25 e 29, posiblemente estuvese en posicións máis elevadas. Que posición tiña, para ver isto tamén, para dimensionarlo de alguna forma, non? Que posición tiña España no comercio internacional nos anos 30 e se estaba mellor posicionada no comercio ou no turismo internacional, non? Esta é unha cuestión que ten unha certa
relevancia. Pois aquí teño unha síntese diso. No 99 ocupábamos o posto coas fontes, no 19 no comercio internacional, agregando exportacións e importacións, no 30 ao 15, vale? E aquí perdemos algo de posición relativas, ganamos no 32 para estar en oscilacións anuais. No turismo pasamos do 13 ao posto noveno, non? Vale, polo tanto, nunha mantemos máis ou menos a posición, noutra melloramos. Fixe outro exercicio nese sentido, que coller os 5 países líderes, a media de ingresos por turismo receptivo, o que ingresa a España, e en términos de comercio. No 31, un 8,4% en turismo, no 31 en comercio, o 11,5%, no 33 en turismo respecto aos 5 líderes, a media, o 18,8%, e en comercio exterior o 13,4%. Por lo tanto, estáse converxendo e o turismo estáse comportando mellor nestes anos que o comercio internacional, de acordo? Bueno, o caso de Mallorca, da illa, de Palma de Mallorca, é moi sintomático nese sentido. No ano 35, no ano 33, as exportacións e importacións, isto que vino da Cámara de Comercio, das memorias anuais, é a mitad da que existía en 1930. Sin embargo, todos os indicadores turísticos se moven a alza, por lo menos hasta o ano 33-34. Vale? Mallorca está se convertindo nestes anos nun dos epicentros do turismo mundial e claramente do turismo mediterráneo. Vale? E tiles as memorias da Cámara de Comercio se explica como, xunto con a agricultura e súa industria, tenemos a industria de la hotelería. Vale? Un turismo que non só iba aos hoteles, vale? Nestos anos complicados, a xente gasta menos e vai ao sector informal, que é máis importante, tan máis importante que a hotelería. De aí que o sector informal xa que consideralo nestos anos incipientes da formación dos sistemas turísticos, vale? Tanto en Mallorca como en outros lugares. Ben, a quinta idea é que España compórtase, xa o dixen antes, como un país emerxente no turismo internacional, porque durante estes anos, e isto xa con orígenes en algúns casos, nos anos 30, 40 do século XIX, vai configurando un particular sistema turístico, como veremos logo con algúns indicadores con variantes ou diferencias regionais que permiten falar de algún subsistema turístico, non? Como se comproba isto? Bueno, entre outras cosas, vendo a oferta turística agregada hasta onde é posible. Vale, isto non é todo. Vale, pero si collemos indicadores fundamentales. Esa hotelería, a partir da contribución industrial de comercio, un tipo de hoteles que aparecen sociedades anónimas que están infrarregistradas a partir dos anuarios financeiros. Vale, bueno, e así varias cuestións. E as agencias de viaxes que xa están antes, pero que aparecen a partir do 97 na contribución industrial de comercio, por lo tanto, é posible cuantificarlas. Bueno, se eu multiplico, divido isto entre isto, vexo que a oferta turística, estrictamente turística, digamos, cuantificada así, faltan moitas cousas, pero para ter un primeiro indicador, de acordo? É que se multiplica por lo menos entre 2,5 entre 1900 e 1936. Hai máis oferta e unha oferta de moita maior calidade e ademais máis vertebrada territorialmente, entre outras cosas porque no ano 26 se crea o Plan Nacional de Fitness Especiais que se chama originalmente Plan Nacional de Turismo. De acordo? Vale. É que cambia a forma de conducirse, que empeza a ser o principal medio de transporte, que o automóvil é sobre todo o autobús, o vehículo colectivo, que é o que está facendo que as clases medias e mesmo certos sectores da clase traballadora se estén incorporando a este fenómeno que se está intensificando. Vale. E vou vos falar algunhas citas da época para que vexades que isto é así. Fixadevos o que di unha revista suiza, vale, especializada nestes temas, é moi conocida. España ten todo o que fai falta para ser un gran teatro do turismo en canto a propaganda faga efecto,
ocupará o posto principal entre os países nos que o movimento de estranxeiros xoga un papel económico de primeiro orden. E non tardará moito en que isto sea así. Estaba dicindo no ano 30, non? Nunha publicación, a Agencia Cook ten en España delegacións e ten agencias, non? E ten unha revista que publica desde o ano 24. É un dos nichos do seu mercado turístico global, non? España se está convirtiendo rápidamente en un dos países máis atrayentes del mundo para hacer turismo, non? Un responsable do Patronato Nacional de Turismo nunha asamblea da Federación de Sindicatos de Iniciativa en Barcelona 2003. El concepto de turismo como industria ha nacido y se desarrolla entre nosotros. Hace unos años apenas existía. Esto da no 33. No ano 35, o Sindicato de Iniciativas de Madrid, nesta revista que é moi interesante, Madrid Turístico y Monumental, di: en poco tiempo se ha llevado un agua que permite esperar más que nunca un magnífico porvenir, y las agencias de viaje europeas empiezan a señalar a nuestro país como punto de atracción turística. Vale? A principal sociedade de atracción ou de fomento do turismo que é de Barcelona di no ano 36. Ciertamente que está en marcha el turismo en España. É unha campaña da Pickford Travel que está traballando durante a Guerra Civil e inmediatamente que acaba a guerra e xa están sonando os tambores de guerra en Europa, está traendo, de acordo co sindicato, perdón, co Servicio Nacional de Turismo, turistas a España. O presente esta idea, porque non España é Portugal e Marrocos, para facer unhas vacacións cheas de sol e ademais baratas, non? Vale? De acordo? Bueno, por lo tanto, digamos que estamos no mapa, digamos, da xeografía ou da periferia do placer e, ademais, de unha forma que se está intensificando desde finales dos 20 e claramente nos 30, non? Bueno, isto continúa logo no franquismo, xa estou traballando nisto, teño series enlazadas, hai un traballo que saldrá agora no congreso que se fixo sobre posguerras en Barcelona, está o traballo enviado, no que eu creo que van a aparecer tamén algunhas cousas novedosas enlazando o que sucede antes da guerra, durante e despois da guerra, porque miña idea é que o turismo non surde de nada nos anos 50, nada máis. Hai unhas bases institucionales, hai unhas bases empresariales que están aí e que tan pronto se volve a mover o tren do turismo, se engancha. Outra cousa é que o que sucede co turismo internacional, que é moito máis importante, iso desborda as bases que existen. Vale, pero é outro tema, que non vou a falar aquí del, non? Pero deixades as líneas de continuidade. Isto é o que vos presentaba antes, vale? Isto é estadísticas de turistas. España ocupa o posto 12, vai ganando posicións hasta situarse en segundo lugar en líder turístico xa claramente nos anos 60, vale? Collín as estadísticas da OCDE, España non está en todos os países, pero están todos os turísticos, aparece no octavo lugar, no octavo, no séptimo, está mellorando posicións. E, se vemos, ademais, o saldo turístico, que é positivo, España está nos 3 primeiros. Está facendo contribución xa moi a principios dos anos 50 de forma importante. E isto que está sucedendo no primeiro franquismo conecta co que viña sucedendo nos anos 30. Esta é a miña idea, non? Vale. Bueno, esta é a terceira parte, xa con que acabo, vale? Tedes alguna cuestión ou alguna... Bueno, acabo esta parte e logo falamos o que queirades. Bueno, unha das cousas que fixe, que está no libro, no capítulo 2 que escribín, que é máis longo, no que metín estas cousas, que fago unha xeografía de indicadores turísticos, non? Vale, isto é moi original, porque me fui seguindo todos os congresos e eventos relacionados directamente co turismo, non? Estrictamente turísticos ou congresos, por exemplo, de comercio iberoamericano, porque hai unha sección de turismo. Ese está metido dentro desta... Vale? Sale esta xeografía, bueno, non é necesario para comentarla. Sindicatos de iniciativa federados en xuño de 35, temos moito menos que en Francia, estamos copiando o modelo francés, pero nos anos, curiosamente, empezan
na época do 8, entre o 8 e o 14, a primeira explosión, pero logo claramente nos anos 30. Vale? E fixaremos esta particular xeografía, o elemento de proximidade xeográfica e a cuestión mediterránea é importante. Vale? Pero está todo Cantábrico, está a parte central en torno a Madrid. Bueno, está Andalucía. Isto fixemos para a hotelería, con Marga e con Elvira. Collemos a guía do 29, por fin sistematizamos os datos e fixemos unha primeira estadística seria a partir da guía, que está moi ben feita, a guía de turismo do Patronato Nacional de Turismo. Se pode considerar, con algúns errores, algúnas tal, omisións, unha verdadeira estadística da hotelería, a altura de 1929. Para mí é a mellor que existe. Entón, fixemos, intensidade por superficie e por poboación, de acordo? Por poboación que no meu caso fixina descontando a poboación da capital de provincia, que distorsionaba moito. Bueno, este é unha das cousas das que estou máis contento, que aparece nese libro por primeira vez, que é un primer mapa da xeografía turística española, as 22 provincias máis turísticas. Vale? Nas que está Galicia, coa Coruña e Pontevedra, toda a cornisa cantábrica, excepto Lugo, na que xa hai iniciativas turísticas, por exemplo, en Bilbeiro, proxectos de inmobiliarios, para crear resorts turísticos, de acordo? Bueno, toda esta cuestión, de forma moi importante, este grupo de aquí, xunto co Andalón, non? Bueno, este é a collina mediana, entonces, en 9 indicadores, que agora vos mostro, cales están por encima da mediana, e aparece claramente Luzca, Baleares, Sevilla, Madrid, Barcelona, Zaragoza, un escalón inferior Valencia, a Coruña, Cantabria, Málaga, Tarragona e Pontevedra, que está por aquí. Vale. Bueno, que indicadores utilicei? Pois 9 indicadores de demanda de oferta turística, 3 de demanda e 6 de oferta, que son esos que tendes aí, para os que teñen unha serie anual, vamos, teñen datos anuales desagregados por provincias. Vale? Fixaremos. Isto fixeno despois de publicado o libro, porque se non houbera publicado, é dicir, esta é unha idea que antes da Guerra Civil están sentadas as bases da, ou está dibuixada no fundamental, a xeografía turística española. Isto é de aloxamento solo, do ano 92. Desaparece Salamanca, aquí desaparece Burgos, vale? Intensifícase o Mediterráneo, Huelva tamén aparece, pero fixados que Murcia está apuntando aí, metín o das asencias porque era esta idea de que hai provincias que non están, pero que teñen algún indicador que nos está dicindo que aí hai turismo, que exista algunha xencia de viaxes operando en un indicador de que hai unha certa industria turística, un certo mercado turístico, non? Bueno, claramente, vale, lóxicamente, a intensificación isleña e mediterránea do franquismo e da democracia está aí, pero non fundamental está señalada aquí. Unha nota que non me vou parar, que hai unha relativamente intensidade maior en algúns indicadores, ou nos fundamentales indicadores, no Cantábrico respecto ao Mediterráneo. É algo máis cantábrico que o Mediterráneo turismo de ser, de acordo? Aunque se está mediterranizando. Vale, non me podo estender nisto, se logo hai alguna cuestión, pois podemos... Vale, tamén a mesma idea, isto si é máis mediterráneo, máis cantábrico, digamos que hai unha certa maior intensidade cantábrica que mediterránea. Este traballo original que fixen eu contabilizando, precisamente a través de búsquedas na prensa digitalizada, o tema de congresos e eventos relacionados co turismo. E aquí está deixando unha última idea que vos quero transmitir, que é factible identificar algún subsistema turístico regional con potencia, digamos, desde o punto de vista da demanda, ou sobre todo desde o punto de vista da oferta, do seu texido, da súa musculatura asociativa e empresarial, non? Que é o caso de Cataluña e Baleares, metendo tamén aí a
Aragón, non? Pero claramente o tándem Cataluña-Baleares e o tándem Barcelona-Mallorca-Alcoy, vale? Fixademos que case a mitad dos eventos que se fan nesos 30 anos teñen lugar nese escenario, vale? E nada máis, todo un pouco que vos quería comentar, vale? E nada, todas as preguntas que queirades, bueno, cuestións que queirades señalar, porque a finalidade destas cousas é enseñar algo do que se sabe e aprender, sobre todo, non? E poder establecer algunhas vías de avance, non? Eu un pouco para o número, primeiro, moitas grazas, porque ainda que conocía os traballos, a verdad que non... E que eu creo que unha das cousas interesantes que ten é que, digamos, bueno, parece que hai muchísimo traballo aí e moito esforzo, pero marca unha liña que se suma a outras no sentido de, bueno, pues, esto que existía, ¿no? Que o mundo posterior á Guerra Civil ten unha interrupción respecto ao mundo anterior e hai un reinvento do asunto que hoxe estamos empezando xa en moito tempo, empezando a reconocer que era anterior. Había intuicións, pero non había. Hai líneas de continuidade e descontinuidade, porque estamos nun claro, novo despois das... Eso era unha das cousas que che quería preguntar. Sí. A continuidade e descontinuidade, por un lado, e ese tránsito tamén que ahora apuntabas, bueno, que ten que ver co solo, ou coa relación que hai entre o turismo e o solo, entre Cantábrico e o Mediterráneo, me imagino. E outra cousa máis específica, que cando falabas dese, que me interesou moito esa ficha que facías, ¿no? Que me parece moi práctica e moi aproveitable para moitos outros cousas, ¿no? Colocabas entre os axentes, non colocabas as empresas, as colocabas ao marxen dos axentes. Non, están aí, sí. Me pareceu... Logo as comentabas dentro dos axentes, pero na ficha creo que estaban aparte das axentes. Somos como oferentes, o que pasa que digamos que eso, si, o señor... Sí, era o principio, sí. Porque te explico claramente. Sí, porque poño por unha parte o mercado aquí. Ahí. Vale, pero isto digamos que ten que ver con isto. Vale, dentro deste mercado meter os axentes. Vale? No. Aí están dentro, que digo fora. No, están aí dentro, seguro. E a cuestión esta do tránsito do Mediterráneo... Sí, bueno, vamos a ver, o turismo, o que tengo unha das cosas realmente que estou lendo en italiano, francés, catalán e, non sei, outras cosas das que, bueno, todos os idiomas que me caen na mano, non? Os cuales de todos sei pouco, pero bueno, me vou defendendo, non? É que é un fenómeno internacional, non? E, por lo tanto, ti estás, digamos que tes unha determinada posición no mundo, vale? Que tes playas, tes mar, tes litoral, tes sol, non? E o que está sucedendo desde os anos 20 claramente unha motivación do viaxe por irte a lugares cálidos, vale? Lugares de mar, o Mediterráneo, claramente. Entón, nos participamos, digamos, dese viaxe cara ao Mediterráneo. Fíjate, o turismo en inglés, seus orígenes, que ven no século XVI, pero no século XIX, por exemplo, para os anos do século XIX, ten un alto componente de turismo invernal. E a principios do XX tamén. De feito, moitas cidades mediterráneas, entre as cuales están en Barcelona, queren ser estaciones de invierno, non? De acordo? Por qué? Porque o viaxeiro turista, que vai, pernocta e ali fai unha serie de cousas, viaxa no inverno. Pero nestos anos, un dos tránsitos que se está producindo é o cambio, digamos, na estacionalidade do turismo. E o cambio ten que ver co sol, ten que ver coas playas. Non é único, porque unha das cousas que te sorprende é a diversidade de turismo que existen, e todos os turismos posibles que te poidas imaginar están no primeiro tercio do século. Perdón, que seguro que hai máis preguntas, pero justamente esta cuestión é a que eu quería formular. É dicir, sol e praia. Sí. A impresión de que antes da Segunda Guerra Mundial, praia, pero non necesariamente con sol. E aí está o Cantábrico. Me refiro a eso. Sí, en que momento o sol... Está o tema...
É o elemento... Na década, despois da Primeira Guerra Mundial, los baños de sol, hai unha idea que é los baños de sol. Despois da Primeira Guerra Mundial. Sí, vale. Mais importantes que os baños de mar. Sí, están as dúas cousas, baños de sol e baños de mar. Sobre os que se fai un discurso tamén... De obra. Sí, de obra. Que se fai un discurso tamén higienista, non? Que se gasta, me acordo do meu pai, que era marinero en Alicante, que compraba uns libros en Barcelona que era del Dr. Wander. Nos anos 50 nos anos 60, el Dr. Wander que estaba aconsejando baños de sol. Eso que son guías de turismo de Uruguai da década dos 10 e que están recomendando como fines terapéuticos os baños de sol. Pero lo máis fácil será coa vitamina B e coa noción. Sí, con esos tipos de cuestións, claro. En que momento eso se identifica como algo fundamental para o crecemento, para a saúde, o que sexa. É que no turismo relacionado con as augas, ao principio hai unha parte, digamos, terapéutica, sempre. Pero enseguida hai un tránsito do terapéutico ao ocio. Cortar entre unha cousa e outra, decir, é que está no mundo das motivacións. Por que vou a tal sitio? Vale? Eso tenés a un tipo como Pino, que é unha das primeiras historias académicas do turismo, unha historia social do turismo en Inglaterra, Inglaterra e Gales, non? Inglaterra. E contache como unha vez se está producindo o tránsito nos spas, do spa sanitario, vale? Ao spa espacio de recreo, no século XVI, en Inglaterra. E aquí en Galicia se ve moi claramente. A xente que vai a Carballo, isto velo no dicionario na 12. A xente que vai a Carballo vai na que hai un variado grupo social, porque están os pobres, están a xente da localidade, e despois hai outros que van tal. En Carballo é un centro de reunión de xente que fan festas nos anos 40, que describe tal. É dicir, hai un ambiente de xente que non vai a tomar as aulas, sino que cando se está producindo, produce o tránsito claramente cando se crea un equipamento, vale? Que vai dando cabida a eso tal. No caso galego, digamos, un dos hitos nese sentido, non único, pero fundamental é Mondari. De acordo? Cando se crean espacios refinados donde o baño pode ser un pretexto, pode ser unha razón, pero hai máis razóns para ir aí. Vale. Entón está todo o tema da moda, del cambio social, bueno, estas cousas bonitas que además facedes moi ben os historiadores, económicos, sociales e políticos, non? Son unha parte de unha dimensión moi interesante. Aquí hai outro palabra. Con respecto ao mesmo que preguntaba Lourenzo, ten que ver tamén este cambio que hai nos anos 20 en que o bronceado pasa a ser algo socialmente ben visto e todo isto que se conta de Coco Chanel no 23 e de que de repente interesa... Coco Chanel é que daba fama, pero vamos, eu creo que es un invento de Coco Chanel. Supone que todos os artigos últimamente claro, sí que iso nos xornais que eu traballei sobre outro tema, pero comeza a verso de broncear, que é unha palabra que supoño que antes nin se usaría, non? E comeza a usarse propagandísticamente. De feito, a xente vai cuberta as playas, non só por razóns de pudor, sino porque o sol se considera que non é beneficioso e tal, pero, bueno, eu ves claramente, ti colles aos grandes cartelistas españoles dos anos 30, vamos, temos unha cartelería extraordinaria, é dicir, estamos, digamos, na vanguarda, normal, ben feito de que é a publicidade, o diseño gráfico nesta época, somos un país moi orientado. E ti ves os corpos desnudos, os bañadores que están facendo máis cortos, máis tal, onde esta cousa del recreo, del sol, eso vese moi ben. Vese moi ben a revista Blanco e Negro, vese moi ben nas publicacións de finales dos 20. Está se dando ese tránsito. Eso está claro. Si non hai máis, eu tiña outra... ali. Sí, bueno, eu teño unha cosa moi concretiña que me parece unha conclusión que pasaches un pouco de casi de pasada por ela, pero que me parece moi relevante e que é moi de historia económica, pero que eu quero preguntarte que pensas. Cando faz esa contabilidade, quero recordar que decías que os datos amosaban un 0,4% do turismo sobre o PIB e que as estimacións que do turismo receptivo. Claro, que o levan a 1,5 ou 2,5, non?
que me parece absolutamente sensato cos datos que ti presentas. Pero claro, a mí eso leva a unha reflexión que non solamente pasa co turismo, sino que eu creo que cada vez está pasando con máis cousas sobre os problemas da reconstrucción